Gustache a natureza e o medio natural? Pois na EFA Fonteboa temos o ciclo de xestión forestal e paisaxismo, onde visitamos entornos como este e aprendemos en conxunto nas salidas e visitas que facemos. Cada vez máis vamos a man de obra máis especializada, menos xente para facer os traballos, cada vez hai máis grandes máquinas, o sea que temos que saber utilizar cada unha delas, como utilizalas sin dañar o cultivo, o suelo, e se ademais tes unha formación en xestión, diseño, pois entendes por que faz cada proceso e como lo valo a cabo, non da mellor maneira posible. Decidín estudiar este ciclo de xestión forestal para poder coñecer como funciona o monte e un pouco aprender como controlar este tipo de ecosistemas, combatir o cambio climático, facer un censo de biodiversidade e tamén coñecer as posibilidades que ten o mundo forestal en canto a productividade. O viveiro é onde comeza todo. Aquí decides que especies produces, con que obxectivo e con que calidade. Non é o mesmo producir planta para restaurar un ecosistema que para deseñar un xardín. Estou facendo este ciclo de xestión forestal porque quero sacar as posicións e ser agente medioambiental da Xunta, fíxeno porque gústame este mundo do monte desde pequeno. Cando falamos de xestión forestal, estamos falando tamén de paisaxismo. Cando planificamos unha repoblación forestal, imos decidir que deseño vai ter esa paisaxe durante os próximos 30, 50 ou 80 años. Mi principal gusto por este ciclo es la biodiversidad y el manejo del monte, así como aprender a gestionar las distintas especies con una cohesión y a la vez buscando un aporte económico y conjunto de todo este aprovechamiento. O diseño dos xardíns non é só estética, é funcionalidade, é ecoloxía, é integración co territorio. A dobre titulación permite crear espazos que non só son bonitos, senón que teñen un sentido e un futuro. Me parece una herramienta fundamental para el cuidado del medio ambiente y mi objetivo es poder algún día llegar a proteger los montes gallegos. Cuando hablamos de certificar madera no estamos hablando con propiedad porque lo que se certifica realmente es el suelo. Todo comeza con saber ler o terreo. A topografía non é só medir, tens que ter en conta as drenaxes, tens que ter en conta a orientación, as pendientes, é dicir, tens que ter un control global de todo o que che contorna e onde vas ti traballar. O meu objetivo é chegar a ser un experto no sector da alimentación. Enfoqueime moito no que é a alimentación de animales, neste caso a alimentación de cabalos en extensivo. Coñecer as pragas e enfermedades que afectan as plantas, así como as técnicas de prevención e control das mesmas, é de vital importancia para todas as empresas que se dedican á produción agrícola, forestal, de viveiros, e tamén para xestionar espacios e territorios naturais. Neste ciclo, os alumnos habilitanse tamén para facer esa xestión de modo formal, de modo que é unha formación completa e moi práctica toda ela.